A nova normativa autonómica de protección medioambiental establece o mesmo nivel de restriccións para illotes moi concorridos como Areoso ou Xidoiros e outros que apenas rexistran presión humana como a Illa de Rúa. Por esta razón, o Concello de Ribeira presentou unha serie de alegacións que o alcalde lle trasladou á conselleira nunha recente xuntanza. Era un clamor fai tempo a necesidade de protexer lugares pois precisamente como Areoso, como Guidoiros, onde incluso hai pois restos arqueolóxicos, pero, bueno, a veces quizá esa ansia de protexer o que é uns bens patrimoniales importantes pois pode levar a que a protección pois poda ser excesiva en algún ámbito, non? Eso é o que creemos, sobre todo no ámbito de Rúa, onde é unha isla ou un illote totalmente diferente, que non ten presión pois ou pegada ao man que faga que teña que ter o mesmo tratamento que outras illas, como estaba dicindo, que teñen tanta pegada ao man, e sobre todo no verán. Refírese principalmente á prohibición de actividades como a pesca deportiva ou a necesidade de autorizacións especiais para as probas deportivas que se celebran na contorna da illa. Eso víamoslo claramente en actividades como podía ser a pesca deportiva e como podía ser pois autorizacións excepcionales para probas como podían ser as náuticas ou a de nado, non? Eu creo que lles puxemos á conselleira cales eran as inquietudes. Lóxicamente pensamos que unha proba deportiva non pode ser algo excepcional, pois igual teñen que ser as características desa proba deportiva, non é o feito de prohibir todas as probas deportivas, pois igual as que superen, por poñer un exemplo, as 100 embarcacións, se é o que creen que esa é o problema, non? Pero en definitiva, que máis que prohibir se fagan as restriccións acordes á necesidade desa protección, non é que a pesca deportiva exactamente igual. A conselleira tomou nota das inquedanzas expresadas polo rexedor ribeirense co obxectivo de estudalas e achegar posturas nesta fase de exposición pública da normativa. Ángeles Vázquez trasladou tamén que o tránsito individual está absolutamente garantido, aclarando posibles erros de interpretación que xurdiron ao coñecer a normativa.